O pasado venres no colexio de Currelos tamén houbo actividades para darlle a benvida ao Nadal. Adornaron unha árbore e fixeron un belén e, como non, tamén lle puxeron moito ritmo para comezar con ledicia estas festas. As miñas compañeiras van a interpretar un baile para o comezo do Nadal.